presentar a banda. Bueno, eso que din agora nos concertos e total tocan 2 ou 3. A banda está detrás e temos que ir un por un, si que nos metemos nas 2 horas e cuarto. Así que despois pedimos un aplauso moi grande para eles e que o repartan. Vale. E vou empezar pola esquina. Empezou facendo un curso de mecanografía, despois comprou un acordeón e bueno, vaise defendendo, pero por fortuna non seguiu a carreira política porque labia sobraballe. Xosé Luis Romero. Aquí o meu carón, se non o vedes, poñedevos de pé, marcado como un cono como os de tráfico rojo para que non batades nel. Está hoxe especialmente simpático e falador. Olléstelo hoxe un pouco botando por fora, Como músico non ten prezo, menos mal, porque eu non teño un peso para darlle tampouco, pero como persona, aínda moitísimo máis. Pedro Lamas. Eu empecé nesto da música afinando triángulos ca grabadora, despois as gaitas afino as ca motosserra e outro sistema. E agora teño o principal medio de vida é Academia de Pandeireta Neoclásica. Empezamos o curso agora en xaneiro, ben como Dios, todas esas promesas que facedes todos en xaneiro e en febreiro xa nas cumplides, se cumplen o antroido, pero bueno, un mes xa dá para algo tamén. Eu non sei se vos disfrutachedes agora, o que eu disfruto aquí arriba, eso me dá la vida. Suso Mamán, de un placer e moitísimas gracias.